A chuvia obrigou a cambiar os plans da festa da Bica da Pobra de Trives, pero non conseguiu estragar unha das citas gastronómicas máis veteranas da comarca. O aviso meteorolóxico levou a organización a trasladar a celebración da Praza do Reloxo ao patio cuberto do Colexio Público, onde arredor de 300 persoas participaron no xantar popular. A xornada permitiu gozar dun menú elaborado con algúns dos produtos máis representativos da gastronomía galega: salpicón de marisco, polvo, empanada e tenreira asada. Como non podía ser doutro xeito, o broche 12 puxo a protagonista da festa, a Bica de Trives, emblema da repostería do municipio e razón de ser dunha celebración que este ano acadaba a súa edición número 53 e mantén o recoñecemento de Festa de Interese Turístico de Galicia.